O día grande para os devotos do concello de Cambados rematou cun roubo ao seu santo. Un ou varios ladróns encerráronse na igrexa durante o descanso do persoal e aproveitaron para roubar as xoias de San Bieito. Fundamentalmente cadenas, cruces e anillos, non? De devotos que ao longo dos tempos, a maioría deles xa non están, yo foron donando ao santo como un regalo, como un agasallo de devoción. O párroco cree que os ladróns tiñan perfectamente estudiado o roubo, xa que o santo só está disponible durante ese día na igrexa e o único momento no que non hai xente é no mediodía. Eso fixísimo. E sabían perfectamente que a hora de comer se fai un pequeno descanso. Eso se sabían. A cantidade de roubada é incalculable, pero o dano sentimental é aínda máis grande. Ese sí, doi moito. Doi moito, porque, inda que non estén eles, están as familias, e logo está a memoria de esos devotos de fai moitos anos, que dentro da súa devoción pois quixeronlle expresar a San Benito o seu cariño, regalándolle algo así como, non sei, algo que tiñas aí, pois a partir da hora quero que o leve o santo, non? Entonces isto sácase unha vez no ano, cando é a festa del. O párroco xa denunciou o roubo no cuartel da Garda Civil. Os axentes encargaránse agora das investigacións para intentar atopar os cacos.